Boas noites a todos. Un ano máis é para nós un orgullo xuntarnos aquí para amosarvos o traballo feito con moito cariño e dedicación nestes últimos meses. Tanto a Asociación Foliada de Salto como a Airiños do Río Grande seguimos a pé de cañón. Continuamos traballando e dedicándolle horas a unha paixón tan bonita como esta. Ademais, hoxe tamén temos con nós aos nosos queridos amigos do Grupo Breogán de Brens. Non nos imos enganar, detrás de todo isto hai moitas persoas implicadas e, sobre todo, moitas horas dedicadas. Aínda que contamos con novas incorporacións, os que antes eran menos, agora xa non son tanto, e moitos dos maiores agora non poden estar, xa que as súas vidas mudaron por mor do traballo, estudos, etc. Pero podemos estar contentos e tranquilos, porque en Vimianzo aínda queda moita guerra por dar. Comezan os maiores de Foliada de Salto con Suite a Lamprea, seguirán os maiores de Airiños con homenaxe á danza e despois virán os medianos de Breogán de Brens con JB. Un aplauso, por favor.